Os superviventes do naufraxio do Argos Georgia serán repatriados esta fin de semana. No avión fretado polo Goberno do Estado viaxarán tamén os corpos dos 2 galegos falecidos. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta e outras informacións. Antes repasamos outras novas da xornada en titulares. 3 persoas tiveron que ser trasladadas esta madrugada ao Centro de Saúde de Caldas tras declararse un incendio nunha vivenda dunha céntrica rúa. As lapas arrasaron 3 habitacións do piso. As obras do nó de bombeiros comezarán o vindeiro luns 29 de xullo. O proxecto supón un investimento de preto de 10 millóns de euros do Goberno do Estado en Pontevedra. As obras da nova sede do Náutico de Cabo de Cruz rematarán despois do verán. As instalacións contarán cun restaurante e unha oficina de recepción de turistas. O ciclo con Voz de Muller volve a Pontevedra do 31 de xullo ao 4 de agosto. Este ano, como novidade, a programación inclúe unha xornada de monólogos. Este mércores comezou en Sanxenxo a edición deste ano do Festival Costa Feira. Os Black Eyed Peas foron os encargados de estrear o escenario, polo que pasarán Juan Magán, Hombres G ou Iván Ferreiro. Estamos nas novas do día. Comezamos. Recibida xa alta médica, os mariñeiros superviventes do Argos Georgia agardan pola repatriación. O avión fretado por España para o seu traslado, no que tamén viaxarán os corpos dos 2 mariñeiros falecidos no afundimento, xa está nas Illas Malvinas. O seu regreso farase con toda a seguridade durante a fin de semana. Para a maioría deles será difícil superar este episodio tráxico, en xoca aínda tras a vivencia de permanecer durante máis de 20 horas á deriva, nunhas condicións do mar moi adversas, con ondas de máis de 7 metros e unhas augas xélidas con temperaturas de menos 4 graus. Antes do seu regreso a España, os superviventes terán que prestar tamén declaración ante as autoridades de Malvinas, que ten aberta unha investigación para determinar as posibles causas do naufraxio. A Corporación da Deputación de Pontevedra agardou hoxe un minuto de silencio en solidariedade coas vítimas do naufraxio do Argos Georgia. O acto estivo encabezado polo presidente da institución provincial, Luís López, e celebrouse antes de que comezara o pleno ordinario do mes de xullo. Ademais, dos representantes das diferentes formacións políticas, no minuto de silencio participaron tamén traballadores da Deputación que quixeron amosar o seu respecto e recoñecemento tanto aos falecidos e desaparecidos como ás súas familias. 3 persoas tiveron que ser trasladadas esta madrugada ao Centro de Saúde de Caldas tras declararse un incendio nunha vivenda dunha céntrica rúa. Foi un particular que deu a voz de alarma pouco antes das 5 da madrugada. Segundo o seu relato, estaba a arder unha habitación dun piso da 4ª planta dun inmoble da rúa Doutor Fermín García Díaz. Ata o punto desprazouse unha patrulla da Policía Local. Ademais, o 112 mobilizou os bombeiros do Salnés, a Garda Civil de Pontevedra, as agrupacións de voluntarios de Caldas e Cuntis e Ogues da Estrada. O avance do incendio obrigou a desaloxar o bloque de vivendas. Finalmente, as lapas arrasaron 3 habitacións da vivenda e provocaron o derrube de varias placas do teito. Ademais, o resto do piso viuse afectado polo fume. Como dicíamos, 3 persoas tiveron que ser trasladadas ao Centro de Saúde e outras 4 foron atendidas no punto, entre elas 3 dos bombeiros que participaron na extinción. Agora abrirase unha investigación para intentar determinar a orixe das lapas. As obras do nó de bombeiros comezarán o vindeiro luns. O inicio sofre así un lixeiro retraso da data prevista inicialmente, o 15 de xullo. Hoxe o subdelegado do Goberno en Pontevedra explicaba que os traballos comezarán tras a visita institucional que se celebrará á zona o día 29. Segundo Abel Osada, co inicio desta reforma saldarase unha débeda histórica coa cidade pontevedresa e acusou o Goberno de Mariano Rajoy de bloquear esta actuación. Pero o subdelegado, o novo deseño do nó de bombeiros
suporá unha mellora na seguridade e fluidez dos fluxos de acceso e saída a Pontevedra. Trátase dunha infraestrutura, asegurou, de gran complexidade técnica que obrigará a posta en marcha dun plan de tráfico específico durante a súa execución. O proxecto supón un investimento de preto de 10 millóns de euros do Goberno do Estado na cidade. O novo campo de fútbol de Dorrón en Sanxenxo estará rematado a mediados do mes de agosto. Esta mañá visitou os traballos o alcalde da vila. Telmo Martín comprobou sobre o terreo o estado das obras, pendentes de remates en vestiarios, varandas e mobiliario. E, bueno, que estamos moi contentos de que estén a pique de rematar as obras que, por cierto, creo que van a dar moito xogo e van a redundancia, non solamente os rapaces de Dorrón, senón eu creo que a outros clubs do concello, que afortunadamente temos moitos que practican o fútbol e que van a poder disfrutar de un campo de fútbol máis de erva sintética, non? Eu creo que quedou perfectamente todo, non solamente o césped, senón o que son os vestuarios, que habrá que agrandarlos próximamente, porque dous se me están dicindo que non chegan, e habrá que facer algo máis, pero creo que foi un acerto a decisión de que no seu momento, cando se iba a remodelar o campo que aquí había, de haber paralizado aquela obra, que en un momento foi moi criticada a paralización, pero creo que foi un acerto, e hoxe é unha realidad de que vamos a ter un campo de fútbol como se merecen, pois neste caso, os veciños de Dorrón, non? A empresa concesionaria do ciclo da auga foi encargada da execución destas novas instalacións deportivas que roldan o 1 millón de euros. Realizáronse como compensación polo canon xerado no anterior contrato entre o 2020 e o 2023. A obra contempla a dotación de céspede de última xeración para a práctica de fútbol 11 e 7. Ademais, acondicionouse a parcela exterior do campo como estacionamento. Deste xeito, o Concello dá cumprimento a unha bella demanda da parroquia que próximamente verá rematada outra das súas reclamacións históricas, a senda do río Pintillón, que estará finalizada nunhas 2 semanas. Marchan a bo ritmo as obras da futura sede do Náutico Marina de Cabo de Cruz, que será unha realidade despois do verán. O alcalde e o concelleiro de Deportes de Boiro supervisaron esta mañá a actuación, acompañados do presidente do Club Náutico. A nova sede do Náutico ocupará unha superficie de 800 metros cadrados distribuídos en 2 plantas e con todo tipo de servizos para os usuarios, así como un restaurante no primeiro andar. A construción do edificio é posible grazas á colaboración do Concello, que achega unha subvención de 125.000 euros. Isto, xunto cunha axuda de Turismo de Galicia e fondos propios da entidade, permitiralle asumir a obra sen recorrer a ningún crédito hipotecario, así que non suporá unha carga para as arcas do club de cara ao futuro. A colaboración do Concello faise mediante un convenio polo que Protección Civil disporá de 2 prazas de amarre e unha base de emerxencias. Firmamos un convenio onde o Concello vai ter 2 prazas de atraque para a Protección Civil, para as embarcacións de Protección Civil, de propiedade do Concello. Protección Civil vai a ter aquí unha sede de emergencias para que se pase algunha situación de emergencia do mar, tanto a mariñeiros como a bateeiros, como a calquera persona que este no mar ten unha situación de emergencia. A Protección Civil vai a ter aquí unha oficina con material suficiente para poder acudir de máxima urgencia ao socorro. Creo que tamén é moi importante, non? Eso. E aparte que tamén unha parte importante que dentro do que firmamos nos comprometemos a potenciar a Escola de Vela. É que o obxectivo do Concello é potenciar a vela a nivel deportivo e consolidar Boiro como un destino de turismo náutico de primeiro nivel. As novas instalacións contarán cunha oficina de recepción de turistas xacobeos. É certo que xa temos as escolas, a Escola de Vela funcionando desde fai xa uns cuantos anos, pero con isto vamos a potenciar moitísimo máis aínda o deporte da vela, náutica, que tamén e turismo. Bueno, do Concello temos claro que queremos fomentar o turismo náutico. Somos un dos poucos concellos que temos 2 náuticos no noso municipio. Estamos apostando por ese tipo de turismo e ao mesmo tempo, como me dicían nas declaracións agora o concelleiro de Deportes, Boiro e mar, e nos quedaba aí esa entidade, quer dizer, esa disciplina deportiva que era a vela. Boiro non pode estar de espaldas ao mar. Na actualidade, as prazas de amarre están completas, polo que o club non descarta ter que aumentar os atraques nun futuro próximo, aínda que agora a prioridade é rematar a nova sede e dotala dun ascensor panorámico para o que xa teñen solicitado a axuda da Deputación da Coruña.
O Concello de Vilagarcía xa é oficialmente o propietario do baixo que acollerá nun futuro os servizos sociais municipais. Esta mañá pechouse a compra ante notario por 230.000 euros, financiados con préstamos e con recursos propios do Concello. Trátase dun inmoble de 500 metros cadrados situado na Rúa dos Duráns. Agora elaborarase un proxecto para adaptar o baixo ás necesidades do servizo. Unha tarefa na que o Goberno local agarda poder contar con achegas doutras administracións. Cando se faga efectivo o traslado ao espazo que actualmente ocupan os servizos sociais no edificio de Rabella, destinarase a outros servizos municipais, como pode ser a Policía Local. Se leva feito un esforzo moi importante estes anos por potenciar os nosos servicios sociais e iso que supuxo non solamente dotalos de máis recursos económicos para posibles axudas as veciños e veciñas de Vilagarcía que o necesiten, que o precisen, senón tamén de dotalo de máis persoal para tratar de reducir as listas de espera. Ainda que non sempre dependen do Concello, pero o Concello fixo ese esforzo por aumentar o persoal con esa finalidade de reducir as listas de espera. Eso que propicia? Pois que o espacio que le van ocupando estes anos se quede pequeno e por eso é necesario trasladar os servicios sociais. Xa está en marcha en Pontevedra a actuación para embelecer os cadros da luz repartidos pola cidade. Hoxe colocáronse os primeiros vinilos que recollen anécdotas, singularidades e historias da vila. Son un total de 31, pero a intervención comeza coa instalación de 10. Xa presentan esta nova imaxe os cadros de luz de Gutiérrez Mellado, Echegaray, García Camba e Raíña Vitoria. Son os deseños de Polo Correo do Vento, co que tratamos, aparte de facer unha mellora estética, como digo, dos cadros, unha vez que se revisaron e se melloraron, pois tamén achegarnos a historia da cidade, ao anecdotario, dar a coñecer pois o mellor historias curiosas que a xente pois non sabe, ou outros que non recordan, ou outros que son moi típicos da cidade e que lle dan tamén identidade a Pontevedra. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Un ano máis, os socialistas galegos elixiron Rianxo para celebrar o Día de Galicia. O líder do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro, aproveitou este encontro para apelar a unha Galicia ampla e aberta para construir un galeguismo que non sexa únicamente simbólico nin tampouco excluinte. Rianxo foi escenario un ano máis da celebración do Día de Galicia por parte do PSDG-PSOE. Ante o busto de Castelao no Paseo da Ribeira deronse cita centos de simpatizantes e militantes desta formación política, encabezados polo seu secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro. Comezou a súa intervención como non podía ser doutro xeito, cunha emotiva lembranza para as vítimas do naufraxio nas Illas Malvinas, para quen pediu un minuto de silencio. O día de celebración do Día de Galicia, o 25 de xullo, pero é verdad que a textura tamén nos inunda o falecemento e as víctimas do incidente de Malvinas, ese afundimento onde tantas persoas perderon a vida, e para todas elas, para ese mar que tanto nos dá pero que tamén tanto nos rouba, quería pedir un minuto de silencio que romperemos ao final con un aplauso ben sentido de cariño, de agarimo de todos os socialistas galegos. Tamén lembrou a Castelao, a quen segundo el Galicia debe tanto, pois mantivo a acesa a luz dunha Galicia esperanzada, incluso nos momentos máis escuros. E é para nós sempre unha feliz oportunidade de estar aquí en Rianxo, ese lugar tan vencellado á nosa celebración do Día de Galicia, e eu síntome especialmente orgulloso de que sexa así. Facémolo como lembranza a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, a quen Galicia tanto lle debe e que mantivo acesa esa luz dunha Galicia esperanzada incluso nos momentos máis escuros. A través da súa figura, sirva tamén a lembranza para todos aqueles homes e mulleres que, a súa maneira, fixeron de Galicia e foron Galicia cando estaban máis alá de Galicia. Con anterioridade, como é tradición, realizouse tamén a ofrenda floral ao pé da estatua do intelectual galeguista,
na que Besteiro estivo acompañado do secretario xeral da Agrupación Socialista de Rianxo, Óscar Rial. O PP de Ribeira presentou unha moción demandando melloras nos areais do municipio. Entre elas, piden a colocación de aseos portátiles, así como a colocación das boias de sinalización nas praias, onde o tránsito próximo das embarcacións poida entrañar perigo pros usuarios. Por outra banda, ademais da limpeza das praias, os populares consideran preciso aplicar un mantemento ás zonas anexas, facéndoas máis limpas e accesibles, especialmente durante o verán, cando aumenta a afluenza de xente nestes espazos. Dende o PP lembran que a piques de rematar o mes de xullo en plena tempada estival, moitos areais do municipio carecen aínda destes servizos básicos, cos consecuentes prexuizos pros usuarios. Lousame vende abrir o prazo de preinscripción no programa Lousame Concilia para o curso 24-25, un servizo de atención e cuidado de nenos e nenas de entre 3 e 12 anos. O servizo, que se desenvolverá no Colexio Plurilingüe Cernadas de Castro, empezará a prestarse dende 11 de setembro, en horario de 7:30 a 9 da mañá. O prazo de preinscripción estará aberto ata o próximo 4 de agosto no Departamento de Servizos Sociais de Lousame. Os impresos poden recollerse alí de xeito presencial ou descargarse directamente da web municipal www.concellodelousame.gal. O programa Lousame Concilia está cofinanciado polo Fondo Social Europeo a través do Plan Corresponsables e a Consellería de Política Social e Igualdade. Do 31 de xullo ao 4 de agosto volve a Pontevedra o ciclo Con Voz de Muller, o programa das festas do verán que a cidade dedica ás grandes voces femininas de Galicia na Praza da Ferrería. Guadi Galego será encargada de abrir os concertos. Será o mércores 31 a partires das 8:30 da tarde. Como vos digo, é do que sentimos máis orgullo ao longo deste verán festivo de Pontevedra, porque temos unha cultura, temos un país, temos un mundo do espectáculo na Galiza que é quen de producir un festival de tan alta calidade como este. Estou moi contenta de estar aquí outra vez en Pontevedra, unha cidade que sempre me acolle con moita ilusión e a que vimos sempre cargados. Creo que o último espectáculo que fixemos en Pontevedra na Ferrería foi no mesmo ciclo, o ano na xira de costuras, e creo que son unha das lembrazas máis potentes que temos, porque o público das festas de Pontevedra é espectacular. O xoves 1 de agosto collera o relevo de Vacas co seu espectáculo Rebobina Divas Live. O día 2 chega a quenda dunha das novidades da programación que este ano amplía as súas propostas máis aló do estritamente musical. Así, ese venres celebrarase unha sesión de monólogos a cargo de Leticia Sola, Carmen Méndez e Marta Doviro. O sábado 3 o escenario da Praza da Ferrería collera a actuación de Sheila Patricia, mentres que Malvela será encargada de despedir o ciclo o domingo día 4. As actuacións complementaránse con outras das propostas que se estrean nesta edición. Haberá pasarrúas con grupos de mulleres que percorrerán os principais espazos da cidade. Rianxo converterase de novo na capital do jazz galego coa cuarta edición do seu festival. Ademais dun amplo cartel de concertos, haberá actividades paralelas, como o curso de Big Band ou o monográfico de baile de swing. A aposta da Escola de Música de Rianxo polo jazz materializouse na creación da Big Band e a posta en marcha do Festival de Jazz, consolidado xa no panorama galego. Bueno, este ano celebrarase o próximo 30, 31 de xullo e 1 e 2 de agosto. Bueno, este ano como quizáis como principal novedad que temos é o cambio de ubicación debido a unhas obras que temos na praza da Igrexa, e vímonos obrigados a trasladala. Daí que o formato sexa tamén un pouquiño máis pequeno, pero bueno, cunha calidad de sobra reconocida. A Big Band da Escola Rianxeira será encargada de abrir o ciclo cun concerto o próximo martes día 30. Completan o cartel Simón García Quartet, o quinteto Marcel Pascual e a banda compostela Sar Swing, que porá o broche final ao festival o próximo venres. Tanto Simón García, contrabaixista, ou Sar Swing, son formacións que sempre nos coñecemos. O bo é que son formacións, tamén é bonito ver nun cartel formacións que levan tempo tocando, que como grupo non para
un día en sí, e logo despois tamén as actividades paralelas creo que tamén teñen bastante importancia. Entre esas actividades paralelas figuran o curso de Big Band que se desenvolveu durante todo o mes de xullo, unha jam sesión aberta ou un monográfico de swing a cargo do taller Alecrín. A importancia que para min ten o curso de Big Band e poder tocar nas noites de jazz, que ao final ver a praza chea, ora o campo, ver a praza chea de xente escoitándoche e iso é unha maravilla. E non só abrir para xente como a min, que despois a mellor se especializa nisto do jazz e da música moderna e que acaba facendo ou intentando facer carreira diso, e senón a toda a xente que a mellor non vai volver a tocar esta música ou toca moi esporádicamente, pero sí que lle abre un pouco a perspectiva de outras posibilidades que hai. Nos vamos a hacer unha pequena introducción, invitamos a xente a que veña, obviamente xa está moita xente matriculada para os 5 días, pero queda algunha praza, é dicir, se alguén quere inda hoxe probar, pois serán sesións como independientes, todas delas enfocadas dende iniciación, para que a xente poda probar algún dos diferentes estilos. Éxito do primeiro concerto do Festival Costa Feira en Sanxenxo. A actuación de Black Eyed Peas fixo bailar a centos e centos de persoas nun concerto onde a banda estadounidense aproveitou para repasar moitos dos seus éxitos máis míticos. O seu concerto serviu de pistoletazo de saída para esta segunda edición do Costa Feira, pola que pasou tamén xa Andrés Calamaro. Agora o cartel continúa o seu camiño con novas propostas para as vindeiras datas. O máis inmediato, o sábado día 3 da man de Hombres G. O día 5 de agosto temos concerto de Juan Magán e o 8 de Iván Ferreiro. Tamén en axenda neste Costa Feira Los Secretos, Pablo López, Loquillo, Taburete ou Coquemalla. O 15 de agosto o Meis acollerá unha nova edición da súa Feira Anual do Cabalo. A cita volve cunha programación con propostas para públicos moi diferentes. Entre as actividades destaca o Paseo Cabalar, que este ano será en homenaxe a Ángel Lodeiro. Lodeiro fora presidente da Asociación Ruta Rumba, que colabora na organización da cita e que faleceu en decembro do ano pasado de leucemia. E vamos a comenzar, pois, en este caso, co segundo paseo. O ano pasado, como sabedes, fixemos o primeiro paseo Cabalar, que lle facíamos o homenaxe ao Rochelo, e en esta ocasión, pois, lle vamos a facer a Ángel Lodeiro, que, como sabedes, era o presidente da Asociación Ruta Rumba, que o ano pasado estuvo na presentación daquela feira, pois, desde o hospital, cando estaba pelexando contra a leucemia, e que, obviamente, este ano a homenaxe tiña que ser para él. Inda que todos somos do mundo do cabalo, nos gusta este tema, o mundo do cabalo divídese en moitas partes. Hai xente que lle gusta pois disfrutar do cabalo en montura, e hai xente que lle gusta o tema dos concursos de morfolóxico, e hai xente que lle gusta velo simplemente. Entonces hai que facer feira para todos. Isto é o que nos propuxamos desde un principio, e creo que vamos ben encaminhados. Ademais do Paseo Cabalar, a xornada comezará coa compra-venda de cabalos. Seguiránlle despois un concurso morfolóxico de todas as razas, unha proba de andadura federada e outra para os xinetes non federados. Desenvolveránse tanto de mañá como de tarde. Ademais, haberá premios en metálico e trofeos en todos os certames. Tamén repetirán na programación a carreira de ponis para a cativada e a xincana. Éxito de organización e tamén de público onte en Rianxo nunha nova edición da festa de exaltación da xouba. Durante a xornada repartíronse máis de 1000 racións deste prezado peixe e se máis houbera, máis se comían. A xouba volveu a ser protagonista en Rianxo, nunha festa gastronómica que atrae a numerosas persoas non só desta comarca, senón de fora dela. A organización a cargo do Concello e a Confraría de Pescadores da localidade valorou moi positivamente a cita deste ano, tanto polo número de asistentes como tamén polo amplo e variado programa de festa. Xa levamos moitos anos facendo este tipo de degustación dun produto moi representativo que é para Rianxo. A verdad que estamos agradecidos tanto a ARE, que nos seus primeiros inicios era quen levaba esta festa, como ao Concello a día de hoxe, que siga con esta promoción tan importante para Rianxo e tan importante para o sector do mar. Ven sendo unha semana moi intensa en canto á súa programación, unha programación que quixemos enfocar poñendo en valor o pasado mariñeiro, a nosa cultura mariñeira, dándolle moito protagonismo aos nosos museos e a nosa vila, os nosos recunchos onde aínda pervive esa tradición mariñeira. E
E, por suposto, a parte gastronómica, non? Que é fundamental nun evento destas características. Nesta ocasión encargáronse dos fogóns os membros da Asociación Virxe do Carme de Leiro, que prepararon a xouba ademais de frita, en empanada e tamén guisadas en escabeche. Están exquisitas. As mellores para min son as guisadas, están moi boas. As guisadas? Sí, góstame moito. E a empanada de xoubas tamén está moi boa. A empanada de xoubas todo o mundo nos di que é a mellor. Está extraordinaria, moi boa, moi boa. Empanada de xouviñas, empanada de xouviñas. Pero estaba che ben boa. Estaban boas? Buenísima. Es que eran fritas ou guisadas, que eres? Esta era empanadiña de millo de xouba. Estaba riquísima. Riquísima. A morirse. E como se ven nas imaxes, o resultado parece que gustou, xa que quedaron sen existencias. En Rianxo continúa tamén aberta a Feira do Libro promovida pola Xunta de Galicia e a Federación de Librarías de Galicia, que se prolongará ata mañá sábado. Aproveitando a xornada de onte festivo autonómico, foron tamén moitas as persoas que se achegaron ata a Vila Rianxeira para visitar este espazo, no que participan un total de 11 librerías de toda Galicia, entre elas varias da localidade. A feira continuará mañá sábado con máis actividades, con presentacións de libros e sinaturas de libros a cargo de diversos autores. O horario de apertura será de 12 a 2:30 pola mañá e de 6:30 a 10:30 pola tarde. Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. A actualidade volve o luns a Canal Rías Baixas con máis información do que sucede na súa contorna. Que pasen unha feliz fin de semana.